Arrincamos su ano, por lo tanto, con cinco actuacións en materia de formación e emprego que totalizan un investimento de 45 millóns de euros e que beneficiarán a máis de 100.000 parados na comunidade autónoma. Como lles decía, lles avanzo que non serán as últimas que vamos a aprobar, espero, neste propio mes de xaneiro, e agora estamos traballando en dous programas específicos: Plan de Emprego para Menores de 25 anos e Plan de Emprego de Parados de Longa Duración.